O encontro de música e baile tradicional da Pobra converteuse xa nun clásico da programación cultural do verán, aínda que en anos anteriores se integrou na programación das festas dos Pincheiros ou do Nazareno. Nesta 11ª edición volve programarse como un evento independente, dado o grande éxito que adoita colleitar. Nos últimos anos este encontro fixémolo nas festas coincidindo cas festas, non? Unha foi cas festas do Carmen dos Pincheiros e outra foi cas festas do Nazareno. Este ano volvemos ao seu formato original. Esta actividade, desde que eu comecei, se facía no mes de xullo, era moi ben acollida pola xente, porque a xente que está de fora gusta, é unha actividade que ten, a verdad, moi boa aceptación. E dentro das festas, é verdad que saleu moi ben, pero, creemos que é un día que gana moito máis actividade sola que enmarcadas nunhas festas. Entonces quixemos volver un pouco a ese formato. Será este sábado ás 9 da noite na Praza Alcalde Segundo Durán e contará con Xiada como anfitrioa, xunto con outras 3 agrupacións de outras localidades non só de Galicia e de España, senón tamén de Portugal. Este faise en réxime de intercambio, veñen aquí os grupos a participar e nos devolvemos o intercambio. O 25 de maio estuvemos en Ponte Caldelas, na Festa da Troita. O 22 de xuño estuvemos en Viana de Castelo, en Serreils, no grupo que vai a vir aquí. E en o último fin de semana de outubro vamos a ir a Navalcán, en Toledo, a devolver este último intercambio. Como xa comentou antes Patricia, levamos xa 11 anos celebrando este festival. Co paso dos anos, a verdade é que a acollida é mellor, esperamos superala este ano. O ano pasado casi se encheu a Plaza Segundo Durán. En total, pasarán polo escenario unhas 200 persoas que ofrecerán unha fermosa mestura do folclore galego, castelán e portugués.